Coas portas pechadas, a cal e canto asistivo nesta xornada a Casa do Concello de Vilagarcía. O goberno local decidiu suspender a atención ao público no consistorio ao detectar varios posibles casos de coronavirus. Varios traballadores municipais deron positivo nas probas serolóxicas ás que foron sometidos nos últimos días. Agora os afectados terán que realizar un test PCR para confirmar ou descartar que sexan portadores do virus. A previsión do Executivo local é que o consistorio permaneza pechado ata o vindeiro luns á espera de que os traballadores afectados se sometan a esas probas e se confirme ou non que teñen o coronavirus. En Pontecesures, entretanto, a Casa do Concello tamén permaneceu pechada nesta xornada ante un posible positivo por COVID-19. Trátase dun traballador municipal que está á espera de ser sometido á proba PCR para determinar se finalmente se confirma ou non que teña coronavirus. Ante esta situación, o alcalde da localidade decidiu pechar a atención presencial durante este venres, unha medida que se podería prolongar a semana que ven, en tanto non cheguen os resultados destas probas practicadas. Este posible positivo apareceu logo de que o Concello lle fixese probas a todo o persoal municipal. Todos deron negativo, a excepción deste traballador, que está á espera de saber se é positivo ou falso positivo.